Un pleno, bueno, no que se viron tamén un pouco emocións, un pouco a flor de pel por como foi este mandato e tamén por como remata este goberno bipartito. Sí, a ver, foron 7 anos moi intensos durante este goberno, no que vivimos momentos moi duros, primeiro o Covid, despois os falecementos, que houbo 3 falecementos nesta corporación, os falecementos aparte foron no último ano, foron momentos moi duros e aínda así temos que decir, porque isto é algo objetivo, se collemos os datos de todo o que se fixo neste tempo, estes 7 anos foron os 7 anos nos que Lugo avanzou máis, nos que tivo máis proxectos executados, por moita diferencia. Entón, nun momento no que Lugo está avanzando máis, no que Lugo por primeira vez supera os 100.000 habitantes, que superou hai pouco máis dun ano, nun momento que se baten récords de todo tipo, récords de visitas turísticas, récords de investimentos, que o Concello está máis forte que nunca, unha xogada como esta non a entende nadie. Eu creo que nin os propios membros do Partido Popular están entendendo, outra cousa é que o teñan que defender por disciplina, pero estou convencido que vendo as caras que tiñan os propios concelleiros e concelleiras hoxe no pleno non estaban de acordo, porque quen é de Lugo e vive en Lugo e fala ca xente de Lugo ve que aquí está todo o mundo en contra, polo tanto agora o que queda é traballar un ano para volverlle devolver a dignidade a este Concello. Falaba Elena Cande de desgoberno durante estes 3 anos. Claro, e que é o desgoberno? Elena Candia estaba toda a semana en Santiago de Compostela e cando non estaba en Mondoñedo, porque ela presentase en Lugo de Mondoñedo, non sabe nin o que está acontecendo en Lugo e non sabe, polo tanto, todas as transformacións que están levando a cabo. E dai que Candia pois, use esa frase que é surrealista, de feito foi o chiste desta semana entre moita xente, falar de parálise, de desgoberno, era o chiste, porque o que vamos ver agora sí que é un desgoberno, porque vai ser un bipartito de Partido Popular cunha tránsfuga, algo inédito. Cal cree que será o futuro de María Reigosa? Eu creo que María Reigosa, o PP, en canto deixe de necesitala, vai na deixar tirada, porque así funciona o Partido Popular cos tránsfugas. E María Reigosa pois, vai pasar a ser unha ninguén despois de todo isto. Pero lamentablemente, quen vai sufrir as consecuencias vai ser Lugo. Lugo vai sufrir as consecuencias de un ano de inestabilidade que entra agora e dun ano de desgoberno que é o que vamos ver. E como encara o BNG este ano que queda de caras municipais? Con vostede como candidato, teño que preguntar tamén. Pois, bueno, primeiro vai haber unha asamblea neste mes na que se decidirá quen encabeza a lista, a militancia ten que ter voz e a partir de aí o BNG vai traballar a tope como sempre o fai. Como sempre traballamos estes 7 anos no goberno, pero como traballamos nos anos anteriores dentro da oposición, nos vamos a traballar sempre a tope por Lugo, estemos onde estemos, ademais por unha razón. Nós non nos presentamos dende Mondoñedo e votamos a semana en Santiago. Nós somos xente que nacimos en Lugo, que nos criamos en Lugo, que vivimos en Lugo, que queremos vivir toda a vida en Lugo, non vamos marchar daqui e que queremos esta cidade. E vamos a traballar por ela, estemos onde estemos. Genial, por Rubén Arroxo, por todo o BNG, moitas grazas por atendernos.